a Casa Galicia, o Centro Santiago Apóstol, que é un colexio, garda moi ben esa última obra de Castelao, non? Esa obra que simboliza todos os álbuns de guerra, pero cargada aínda do vello simbolismo, que son os dous niniños mirando po mestre morto, os nenos do futuro co mestre do pasado e a súa derradeira lección. Están nunha encrucillada de camiños, o pasado e o futuro, e no centro que se ergue a árbore, unha carballa que está decotada, cortaronlle as ponlas, pero empezan a gromar, e vela aí o árbore, vela aí todo o simbolismo nunha obra sinxela, que podía ser unha das nosos Guernicas, ao fin e ao cabo. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.